Que ganas tiña de chegar ata aquí. Toda unha vida preparándome desde que era así de pequena. Aínda lembro os meus primeiros días aquí en Hortamanda, con Maika. Ela abriu o invernadoiro para poder pasar máis tempo coa súa filla. E co tempo uníronse o seu irmá Rafa, Gardenia. En familia todo sae mellor. Grazas a eles puiden medrar así de verde, fresca, sa. Visítannos todos os días para plantarnos, regarnos, recollernos con coidado e con cariño. Estamos nas mellores mans. Todo para chegar á túa mesa en condicións óptimas. Por iso, desde hai máis de 10 anos, Maika e Rafa cargan o camión e nos levan a Gadis cada mañá. Porque Gadis sempre che dá o mellor. E o mellor sempre ten unha historia que contar.